E ti nunca fuches á cadea por estas cousas? Nunca. Eu son moi... Era moi bon nestas cousas. E que estás, escribindo as túas memorias ou que? Quero que saibas todo sobre mí. Ti estás tolo. Isto é para ti. E que é? Non é a noite de San Xoán un momento de renovación e de deshacerse das enerxías negativas. Isto é demasiado. Está asinado, así que agora tesme nas tuas más. Avelina, tes por aí a carta que redactou María? Pois non a vexo. Mira debaixo desa carpeta. Pode ser isto? Ten que ser. É o único que tiña que facer María onte. Agora mesmo lle dou á empresa que vai facer o mailing. Avelina, Sí, non collerías ti unha folla que estaba aquí? xa a levaron. Quen a levou? Vanessa. Para onde a levou? Pois para mandar a empresa a estado mailing. Xa o sabías, non? Que queres? O erro foi meu deixar aquí o papel. Son torpe, que lle vou facer? Faiche gracia? Muller, tes que recoñecer que ten a súa gracia. Pero non te preocupes, ti non tes culpa de nada. E agora que vai pasar? Ás veces só pasa o que ten que pasar. Isto pode traerlle problemas a Viriato? Pois non sei se haberá jurisprudencia sobre alguén que mandase a súa confesión a todos os veciños dunha vila, non sei. A cousa pode quedar nunha broma como pode acabar na cadea. Non sei. Houbo... pequeno accidente. Dixen que podías facer algún cambio. Pero isto... Sigue lendo. Pero isto é moi serio. María, eu viña a falarche de algo moito máis serio. Como que? Vas vir a fogueira esta noite? Tis un caso perdido. Moito me gusta Porto Zas. Porto Zas, que Se che gusta tanto como a min, xa me conformo. Hola, Petróleo, ponme unha chiquita. Miña nai Ramonazo, canto tempo, che! Pensábamos que morreras. A loba de Celia que me tiña secuestrado. Aló, secuestrado e dis que tamén che tiña amarrado unha cama. Ai, hola, Ramón, que tal? Que tal, Celia? Feita un terremoto, como sempre. Manda abrazos para todos, sobre todo para Carmiña. Ai, que veña ela a darlles personalmente, Por falta de ganas non é, pero ten tanto traballo... Traballo. Celia que non pensa noutra cousa. O día que se xubire Celia, rebenta a cabeza. Non te preocupes, xa me ocuparei eu de tela entretida. Como cambiou o conto, Ramonazo? Toma, Carlín. Pero Celso, parece mentira. Non me daba conta, che. Papito, onde tes a cabeza? Que tampouco lle metí unha puñalada, che. Mira. Non. Ver, déxame. Veña, vai. Outra vez. Veña, vai, bule. Que lle pasa a ese? Náuseas. Está enfermo? Enfermo non, é polo raxo, che. Que lle pasa ao raso? Que non, que Carlos non pode ver a carne diante. Eso desde cando? Desde canto eu conto che, pero leva tempo contalo, Ai, non teño presa. Empeza. Foi polo de Pituza. Contalle. Que pasa con Pitusa? Uf. O crime, Ramonazo, houve un crime por Tosás, lá, ti que? Un crime? Lá.
A ver. Houve un crime en Portosás. Carlos fíxose vegetariano e eu non sei nada do conto. Home, un crime, que sería un crime, pois non. Lindiña, un crime criminal. Home, non se exagerado, papi. Como que non? A ver, contoche, Ramón. Todo empezou hai 3 días, non? Que Pitusa recibiu unha carta da súa tía de Barcelona. Tía, Sofía é tía política. Cala xa un momento. Unha tía boa que ten maior que morreu. Entón marchou, ao funeral. Entón... Liárona. Dillo, liárona. Carlos e máis Rosa. Vai, por Deus. Que foi, Pitus? A malas novas? Boas non son. Outra tía boa que pasa a mellor vida. Vaya. E cal delas foi esta vez? A de Barcelona, 93 anos tiña, pobre. Contra, non está mal. Non hai queixa, pero xa lle vai chegando, que levo 3 enterros nun ano, E quedanche moitas aínda? Tías e boas? 7. E todas pasan dos 90 anos. Pois sí que durades na túa familia. Se ainda fose que está no Brasil, aproveitaba para facer turismo. Pois vas ter que coller uns días de asuntos propios. Cantos vas coller? Non sei, 3 ou 4. Non me fai moita gracia. Se é polo traballo, non te preocupes, que xa ves que está todo moi tranquilo. E pensaba limpar os cristais mañán, aproveitando que non chove. Muller, limpo cho eu. Ti mesma, como non sexan soños. Que foi? Encontraste mal? Non me pasa nada. Segura? Sí, cousas miñas. Pois nada, Miña Virxe do Carme, esta muller non pode quedar soa na casa. Pois, hoxe pode ser un bo día para os mariñeiros. Carlos, non digo que non votes, pero é que levas toda a mañá así. Perdoa, pero é que teño uns gases, ti dirá o que queira, pero para min que tanto peixe xa me ten os intestinos postos do revés. Do peixe non é. O peixe é san, bo, rico e moi recomendado polos médicos. A toda a xente que ten problemas como a ti de estómago ou de barriga, o que lle dan é peixe. O problema está na horta, non o tempo. Pero que dis da horta? A muller se é unha horta 100% ecolóxica. 100% o qué? E as coles? As coles que, Carlos? Sí, botalle a culpa ás coles agora. Antes a culpa ás coles. Ai, mira. Por aí ven Pitusiña. Que hai, Pitusiña? Hola, que hai? Queres entrar a tomar un cafiño? Pois sí, gracias. Vai algo moito aire para estares aquí fora, non? Aquí sempre. Sí, pero este aire trae moita auga pulverizada do mar, sabes? E iso é moi bo para limpar as fosas nasais, as vías respiratorias altas. A ver, que che Sí. Sí. Eu viña vos pedir un favor. Pois, se está da nosa man. Veredes, é que teño que ir a un enterro dunha tía a Barcelona. Acompáñate nosotros. Son cousas da vida. E non quero que Sabela quede soa na casa. Que pasa, que ten... está baixa de ánimos ou... Podemos quedar con ela para tomar algo, falar... Non é iso. Polo día está ben. Sí. Vos poderíades quedar na miña casa ata que eu volva... Só son 3 noites. Oi, Pitusa, que lle pasa a Sabela? Sabela ten un problemiña polas noites. Bebe. Que ten amneas. Non será teladicta, non? É sonámbula. Vale, claro, ti queres que quede alguén para ter conta dela, non? Neste caso. É que ten a manía de querer sair da casa. Iso pode ser perigoso. Xa, e que temos que facer? Porque nós non sabemos, claro, desas cousas non... Nada. Saca a chave da porta e agochala. Sí. E telo oído atento, por si escaso. Caramba, pois eu pensei que o sonambulismo presentaba outro tipo de sintomatoloxía. Sabela fai todo a grande. E se se levanta, que facemos se se levanta? Seguiría a corrente. E se pon moi pesada, poñela a limpar a casa, que eso calma moito. Xa, tamén podemos leválo ao xulgado, non? Para arranxar algúns papéis. Por favor, vos lo pido. Discreción, Que a Sabela dalle moita vergonza e non quere que o saiba ninguén. Non te preocupes, ti tranquila. O que pasa que
Algo habrá que dicirlle, non? Pa chegar a casa así e entrar e ala... Sí, claro. Por máis que imagino é que non se me ocorre nada, pero... Entre os tres sabemos de... Algo se nos ocorrerá. Pulgas. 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 Pero eu pensaba que iso cunhas mínimas condicións de higiene non tiña por que... Ui, pero xa sabes como é a vida en contacto coa natureza, non? Moito aire puro, sí, pero tamén moito bicherío. Sí, eu sempre lle dixo a Carlos, aquí hai unha cantidade de bicherío que... Xa. Claro, como hai que esperar 3 días despois de fumigar, non? Pola volatilidade que teñen todos estes materiais, non? Ben, a Pitusa dixo que non era molestia. Oh, ningún, eu encantada de que quededes na casa, Pois moitas gracias. De nada. Pola noite cociño eu. Ai, que ben, e que vas facer? Carne. Asada, estofado, como sexa, pero carne. Xa está ben de peixe por uns días. Home, Carlos... Que? A miña carne gústame toda, non hai problema ningún. E benche ben a súa e tú prefires... Perfecto. Pois imos facer a compra. De verdade que non tes ningún antollo para esta non? Non, eu son de bodente, Carliños. Non como outros. Ben, pois daquela marchamos, Ala, Isabela. ata a noite. Que, estaba rico? Home, non había queixa, Xa me gustaría a min cociñar tan ben como a ti. A cociña é cousa de botarlle tempo. Eu ainda que llevo todo o día inteiro. Ai, que xoro me está entrando. Pois vai te deitar, muller. Isto xa o recollemos nós. Non, home, que son de los meus convidados. Non vos vou Deixa, marcha que estou entre Carlos e Meseu, facémolo nun plis-plas, Sí. Sí. Veña, marcha. Chipirón. Ala, eu vou dormir, veña. Veña, vamos, chipirinciño. Ata mañá, Mañá, Isabela. Mañá. Descansa. A primeira garda fago eu, se che parece. Sí, pareceme ben. Ademais, eu xa estou afeita a madrugar. E ti como és un dormiñón. Sí, que ti non che gusta nada de dormir. Pero non tanto como a ti. Se pasa algo, espértame. Vale, pero non te preocupes, que se sabes que eu teño moi boa man coa xente rara. Xa. Aina. Príncipe Carlos. Príncipe Carlos. Que honor recibirte na miña humilde morada. Augusto, meu. Vai moito calor. Por que non quita a camisa? Queres xogar comigo? Depende. Teño unhas bolas moi bonitas. Que bolas? Estas. Queres botar unha partida? Sí, vale. O que perda quita a camisa, sí? Vale. Veña, ti primeiro. Perdiches. Así que tens que quitar a camisa. Ei, non, para. Veña, fora. Veña, deixa os botóns, No, muller, deixa os que botóns. Mira, a miña prometida. A túa que? A miña prometida. Pero como vai ser a túa prometida se é unha criada? Xa, pero ás veces un cae tan baixo que... Anda por riba. Tes que romper este compromiso. Non podes estar prometido con ela. Non podo, un príncipe non pode romper a palabra dada. É verdade. Que baixo caíches. Unha fregona podendo terme a min. Xa. E ti, estás despedida. Ui, que carallo. Impertinente. Príncipe Carlos, acompañádeme aos meus apousentos. Eu? Sí, quero que me cantedes unha fermosa canción, esa que di eu xa me vou... Esa non a sei. Pois cantadesme outra. É que non sei cantar. Non, Príncipe Carlos, acompaña a Princesa Isabela. Acompaña. Esa que di... Chiquitita, dime por qué... Non, esa non me gusta nada. A mí tampouco, non me sei. Esta aí, esta... Aquí, xa está. Que? Xa está dormida. Menos mal, se teño que irme ao repertorio, acabo cos tímpanos. O de Carlos vai dormir, o que quedo? Segura? Segura, veña, vai.
Vale. Se pasase algo, avísasme, vale? Veña, non te preocupes, ó. Durme, Ata mañá. Ata mañá. Ai, non hai nada para facerlle de comer a raíña Pitusa. Vaime matar. Teño que buscar algo. O seu prato favorito. Tranquila, muller, que son eu. Ai, Isabela, que susto me deches, ó. Que faz aquí? Pois xa ves. Rifaches con Carlos? Sí, algo así, ó. Ai, homes, empezan tratándote como unha princesa e acaban tratándote como unha criada. Daquela acordaste do de... Do que? Pois do que pasou pola noite, ó. Pola noite dormín como unha pedra, non me acordo de nada. Pois eu pa min que te levantaches, Eu? Sí. Muller, eu así que me meto na cama e non acordo ata o día seguinte. Ti non creo que descansaras moito aí encollida, non? Non é queixado. Pois a próxima vez, o sofá deixallo a él. Xa. Oiches, eu teño que marchar ao xulgado. Fasme o favor de botarlle de comer a Chipirón? Sí, non te preocupes. Sí, vai. Ben, pois entón ata loguiño, vémonos, ata vale? loguiño. Ala, chao. Chao. Que foi? O primeiro, pois días, Claro que, como quedaches tan engaiolado pola princesa Isabela, pois nin eso. A mí aquí me gusta a princesa Rosa. A fregona Rosa, dirás. Dormiches? Dormín, porque caíanse meus ollos e non puiden aguantalos. Mellor. Carlos, eu... Pa min que a Isabela non sabe que é sonámbula, Non, muller, Pitusa dixo que o sabía. Sí, Pitusa dixo, pero pa min que non sabe nada, ela, Ai, o gato. Chipirón! Chipirón! Metería o tigre ese de Malasia que... Andar acochados por aí, como non nos coñece Ai! ainda. Deixa que fago. Mira, voume duchar porque teño unha reunión ás 10 e non quero chegar tarde. Vas facendo ti as cousas, vale? Vale. Chipirón. Micho. Non ten de que preocuparse, De todos os xeitos, a semana que ven volve Pitusa e xa tramitamos o expediente. Moi ben, adeu. Ata loguiño. Xulgado de Portozás, bos días. Ai, hola, Carlos, que tal? Chipirón. Miraches nos armarios. É que é un gato moi asustadizo e dalle por agocharse. Non creo que marchara. Desde que escapou o día da festa, colleu medo e non se achega nin á porta. Non te preocupes, home, que seguro que aparece. Ti mira primeiro nos armarios, Sí, como con vos. Ás 3 é perfecto, sí. Oiches de todos os xeitos, se vedes que me retraso, ide empezando sin min, Vale. Ben, hasta logo. Carlos, atopaches a Chipirón? Non. Díxenme saber que lle gustaba agocharse nos armarios. Estou mirando, a ver. Ai, mira que detalle. Sabela deixou preparada a comida. Que? Collo asado. Dixía que a cociña non era o dela. Pois ten unha pinta bárbara, Oi, cariños, ti busca ben o gato ese, Non vai ser que desaparecera. Non te preocupes, a vira cando teña fame. Si, cando...
Ai, Carliños, que deixei a porta da terraza aberta e igual marchou por aí a ver a Pitusa, que lle contamos, só. Non creo que lle pase nada, non? Como que non? Há moitos que quedan machucados polos coches. Non te preocupes, aparecerá. Me preocupa, pero ti busca ben, que quede máis tranquiliñala. Marcho que non chego. Sabes que vou facer? Non. De paso que vou ao súper, boto un ollada. Vale. Claro. Hasta logo. Chipirón. Nicho. Chipirón. Home, Carlos, bons días. Como vai iso? Todo ben, como dicía meu avó, sin novidades na fronte. Hoxe ti non vería o gato de Pitusa por aí, non? Non, por qué? Que non está na casa, como dixamos a porta da terraza aberta. Na casa? Na casa de Pitusa, que estamos ali pasando uns días, polas pulgas. Pulgas? Sí, que temos a caravana infestada de pulgas. Estamos fumigando. Sí, xa vai vir un exterminador. Ainda por riba o condenado do gato que non aparece. Home, mirastes na azotea, porque os gatos gustalles moito andar polo alto. Non, xa miramos na azotea, miramos no patio, no porto, levo media mañá buscando e non aparece por ningures. Home, pois extrañame que o gato de Pitusa desaparecera. Igual anda a xaneira, xa sabes. Sí, o típico caso do gato que leva unha dobre vida, xa. O caso que me estou empezando a preocupar. Sí, home. Bueno. Hola, Carlos. Hola. Mira, xa me dixo Isabela que che estaban fumigando a caravana. Sí. Sei que tendes carrachos. Pulgas. Pero mira unha cousa, vos non podíades ter un pisiño como é debido con algo de cemento, xa? Veña, na caravana estáse moi ben, a máis o aire libre é como mellor se vive. O aire libre, pulgas, carrachos, toda canta merda aí no mundo. Pulgas pode velas en calquera sitio, Home, ok? xa o sei, lindiña. Os bispos poden ter pulgas, pero o que vou eu pois ter un pisiño como é debido ao vosso gusto e vivir como a xente, Deixaos en paz, porque o importante é que estean felices, Tan felices? Sí. Logo Rosa está feliz. Rosa aquí non protesta de vivir no aquel, de que tiñan ganas dun pisiño. Cala a boca, pareces unha comadre. Mira, non veríades o gato de Pitusa por aquí, non? Como? Perdeus outra vez? Sí. Esta mañá non aparecía por ningures. Ti cambiando de tema, che. O Chipirón andará moseando máis nada. Xa, pois xa lle vai sendo hora de volver a casa. A casa tiñas que volver ti, cocho. Home, déxame tranquilo xa. Vou amargado co do gato, ou poñer un anuncio no súper a ver se o atopou alguén ou... Eu que sei. Vémonos. Hasta logo. Que fora gato, Ai, sí. Home, se ti foras gatiña, quero dicir. Ai. Loli, déxame un rotulador e un papel, anda. Sí. Que é o que vas escribir? Un anuncio. Perdeus o gato de Pitusa e vou poñer un anuncio a ver se atopa alguén. Andará coas gatas polo porto, home. Sí, pois xa lle vai chegando de carallada, Ese gato ten moito vicio. Pois a vela di que é moi caseiro. Sí, todos son moi caseiros, ata que se lle revolven as hormonas. Xa sabes. Pois non sei que queres dicir. Ti xa me entendes, home. Mira, Loli, non me marees ti tamén, A ver se hai sorte. Seguro que volve el soiño co rabo entre as pernas. A ver, voulle poñer comida na ventá, por se anda cerca e a cheira. O único que vas conseguir con eso é encher a casa con todos os gatos vagabundos de Portosás. Seguro que volve el só, home, pero cando se lle acaben as fosas, claro. Pois igual tes razón. De todos os xeitos vou probar a poñerlle a comida. Que hai, Carlos? Xa puxen o coello a quintal, Pois eu levo toda a mañá buscando a Chipirón. Non apareceu, verdade? Non. Ai, Puxen un anuncio no súper, pois aparece e nos avisa. Que voulle poñer un pouco de comida na ventá, pois anda polos arredores e lle dá por vir comer. Ainda vas encher a casa de gatos. É mellor que non nos preocupemos. Xa aparecerá cando lle pete. Si que deixe. Non, ten que aparecer antes de que chegue Pitusa. Non, malo será, non? A ver, xa está listo. Que ben ole. A ver, colle un cacho que teño que volver a metelo pa que non se lle arrepía a Sabela. Pero esta Sabela é unha cociñeira. Ui, espléndida, Colle un cachiño.
Sí. Hola, Carlos, son eu. Que, todo ben? Sí, todo moi ben. Como está Isabela? Sí, sabes como me chama? Príncipe Carlos. Sí, estou aquí con Lady Di. Xa. É que é a súa fantasía, eso dos príncipes e a princesas. Pero polo demais é inofensiva de todo. É moi obediente. Logo se fai un. E Tristán, como está o meu chipironciño? Pregúntalle se Isabela sabe que é sonámbula. Pregúntalle. Sí, estupendamente. Sí, claro que moi riquiño. Sí, é como se non estivese na casa, portase moi ben, sí. Que lindo é. Comiu? Estades neso. Isabela? Que Isabela cociñou un guiso. Pois a ver se non vos envelena. Ala, unha aperta. Dadelle unha aperta a Isabela tamén. E para Tristán un biquiño. Xa vou mañán para aí, que estou chea de aturar a familia. Vale, de acordo. Chao, chao. Aló. Oi, Carlos, por que non lle preguntaches eso? Porque ela me preguntou antes por Chipirón. E cando volve? Mañá, di que xa non atura máis a familia. A verdade é que, mira que tradicional é que máis se leva coa parentela, eh? Eso tamén é moi tradicional. Isto está de vicio. A ver, bota un poquinho. A ver, aí che vai, unha patiña. Aí vai. Isto estaba de vicio, eh? Riquísimo. Isabela, saíuche, puísimo. A min? Sairíalle a Carlos, que foi quen o cociñou. Pero se Carlos non sabe... Carlos non sabe que? Nada, que Carlos non sabe cociñar moi ben neses fornos, ó. Pero se é normaliño de todo. Ai, boa cozida, bo viño. É un chollo tervos na casa. Veña, que xe recollo eu. E ainda hai xelado de sobremesa, eh? Oh, Carlos, das grandes ceas están as sepulturas cheas. Isto é lixeiriño, muller. Lixeiriño. Que lle pasa? Serán os efectos secundarios do sonambulismo. Pero vos sodes uns psicópatas. Que nós? Como puidestes matar o pobre animal? Que animal? O coello se estaba morto. Que eso non é un coello, Carlos! É lo que vai ser, Isabela, un gato. Mira que... Sabera, por que non sentas e te tranquiliza? Non quero! Quero que me expliquedes por que fixestes. Foi cousa túa, non? Como estás medio tolo. Sabera, eu non estou tolo. Pois peor! Mellor é que sentes e que nos contes o que che pasa, O que me pasa é que xa me dei conta do que fixestes. Pero non vos chegaba con matar ao pobre de Chipirón, que tivestes que asalo. Pero como íamos matar nós o pobre Chipirón nin asalo? Chipirón escapou, muller. Xa, e o que hai no caldeiro do lixo que é? Eu xa non sei que creer, Rosa. Coa confianza que vos tiña, debíades de estar nun psiquiátrico. Isabela! Estou aquí! Pasa. Que pasa, Isabela? Que tes? Ai, eu xa non sei que facer, Petro. Pero que pasa? Que pasa? Que estás moi mal a cara, que? É que acabo de vomitar, ó. Acabas de vomitar, imos ao Sergas, estás mal, que? Non son eu a que está mal, son Carlos e Rosa. Cara, que pasa? Mira, non me vas creer porque a mí misma cóstame creerlo. Mataron a Chipirón. Chipirón o de Pitusa? A ver, O único recordo que lle quedaba do pobre de Pero Curral. tate tranquiliña, che, que pasou? A ver. Eso non é o peor, Que é o peor? A ver. O peor é que o cociñaron. Limparonlle o forno. A Chipirón e paparon o Carlos e Rosa. Paparon, o cociñaron e puxérono de cenar tamén eu o comín. Mira, non Pero podo pensar. Sabara. Tate tranquiliña, mira. Sí. Se ainda eles foron dunha seta satánica que non o son, pois... Pois non me extrañaría, O que che quero dicir eu, ti estás un pouco aquelada, porque, mira, Carlos, o de Rosa, hoxe pola mañán,
Tivo no petróleo, mirando por Chipirón. Pecheinos aí por si acaso lle seguía a manía e acababan comigo tamén. Isabela, aquí en Porto Sás ventea moito, ventea un lotazo. E o mellor ti estás un pouco trastornada. E dalle. Imos aos Sergas. E dalle. Dígoche que mataron a Chipirón, petróleo. Tomas unha pastilla comigo nos Sergas. Non me crees? Libéralos da... Non me crees? Non che creo, non che creo. Mira o que hai no caldeiro do lixo. Imos ao médico, Ven, veña. o que hai no caldeiro do lixo. Non hai nada. Mira. Hostia. Por aí non podes, están eles. Desde aquí, por riba de que Por riba de miña casa, por non me expulgues de casa. Hoxe foi o gato, van a facer outra cousa que ti solucionaste chegar. Sí, que corres perigo. Calma. Veña, calma, Calma. A ver, unha cousa. Principios, a ver. O que temos aí, non hai outro. O que temos aí en vida era parte dun jato. Non hai outro, xa está, non hai outro. Entón, daquela, que non metiu aí? Non sabemos que non metiu aí. Moi ben, calma. Quen cociñou hoxe? Eres. A ver, Cociñei eu, que non teño nin idea de cociñar. Non saberás cociñar, experta, porque dormir a benquillidarse. Por non falar de outras cousas, por non dicir outras cousas. Sabela, isto tivo que ser cousa túa, muller. Estabas nun deses momentos... Momentos? Que momentos, home? Que Sabela, momentos? ti sabes que é sonámbula, muller. Sonámbula, non ves que están como cabras, petróleo? Sonambulísima, Pero non se lle socorre outra cousa. A ver unha cousa, ti és sonámbula. Eu que vou ser sonámbula, home, pero... Non o sabía. A ver, Sabeliña... Ti non te machegues, Sabela, mira, ti non és responsable do que pasou, muller. Claro que Estabas non son. nun estado que non che permitía saber... Estado repoñéndote aí. Vos o que necesitades é unha niña nun psiquiátrico, os dous. O que? Que che dean? Que che dean? Xa está ben desarallada. Mira, xa falaremos cando a comas, sí? Agora non estás... non deixes marchar, que son capaces de seguir a cacería. Date tranquiliña, mira. Eles marcharon, non pasa nada. Todos estamos seguros de que aquí ninguén lle limpou o forro, gato. Entendes? Ten que haber outra explicación. Cal, suicidouse. Non, date tranquiliña, muller. Mira, eu o que vou facer agora é... Eu vou falar con Carlos e con Rosa e a ver se aclaro eu algo. Despois veño por aquí e falo contigo. Axúdasme a enterrar o que queda de Chipirón. Axúdoche o que queiras, Sabela, o que queiras. Ti, tipo, o que queiras, chamasme a min. Agora, o que tens que facer é marchar daqui. Vas xunta a Lindiña, máis Carmiña, tomas unha tira, aquí non facemos nada, isto... É mellor estar un pouco por fora, veña. Ten razón. Veña, tiramos. Pois eu non o entendo. Pero a ver, quen matou o gato? É que non entendes ti, non entende María Santísima, mira, porque a xuíza di que foron os hippies, que foron Rosa e Carlos. Ai, mira, esto non podo creelo, Ok, e despois Rosa e Carlos din que o liquidou Sabela. É que eso tampouco podo Moi creelo. ben, daquela... O gato está máis morto que outra cousa. O gato está máis morto que Tutankamón, Marilín. Ainda por riba está a medio digerir o fenómeno. Papi, non fales así. No, xa non hai volta, non volve ao sitio o gato. E enterrache? Como? Digo eu, se o enterraches. Aí estaba bautizado, o gato. Agora había que enterralo. Eu botei nun contenedor, Marilín, que lle quere? Papi, que salvaxe ti por tiralo ali e salvaxes os que o asaron. Que tiña co dedo? Non, eso agora, porque noutros tempos, por exemplo, nos tempos da guerra, comer gato era un luxo. Sí, pero non era en Chipirón. Que con ese nome tamén é como andar provocando. Sí, pero Pitusa queríalle, non sabes? Non é risa. E non sería un intruso. Veña. Sí, como aquela vez que lle entraron na casa e lle apareceu limpa a cociña. Home, pois é a única explicación razoable, Mira, se o gato se matou só. Aló. Melinda, sería o primeiro gato suicida da historia. Non creo decir que se matara sen querer, así, por accidente, algo así. Claro, e sen querer fui pa o forno tamén, non? Ai, papi, porque o mellor confundirono cun coello. O que eu non entendo é porque Carlos e Rosa lle botan as culpas a Sabela. Eu tampouco. Pois como non fora en soños. Home, dormido fai cousas que non se explican. Xa será menos, non, Lisardín? Non, ás veces dormido é como se fose outro. Eso é verdade, porque él, aquí este señor, creo que pensa que é o cabalo do sí campeador, porque mete unhas patadas. Este moi ancho dormindo,
Mano, agora non queda outra, non? Esperar que chegue Pitusa, que goberne Pitusa e acabouse. Ai, mira, que caladiño, que discreto. Ti estás pensando algo, eh? É que eu teño unha teoría, pero é unha barbaridade a teoría que teño eu. A ver, a ver. Sí? Conta, papi, veña. Conta. Eu non arrío nada, che. Que non arrío, non hai. Ui, aquí hai gato encerrado. E dalle. Ai, é que, Carlos, como poden pensar de nós que matamos o gato? Como íamos facer nós unha cousa así? Non o pensan, muller. Falan por falar. Xa, pois podía meter a lingua no cu. Ai, tranquilízate, Rosa, muller. Non sabemos que foi Sabela, non? Pois o peor é para ela, en todo caso. Cando chegue Pitusa e lle diga que é sonámbula, non quixera estar no seu pelexo. A min isto tanto me ten, O que non me ten é o que pensan de nós, que é unha vergonza, Carlos, unha vergonza. Xa me dirás, Xa, muller, pero é que é moi raro, non? Matar un gato para asalo con patacas, pois... Iso só se lle ocorre a un tolo. E claro, como eu xa teño fama... Non. Ti faz outra clase de tolerías, e todo o mundo sabe, Xa, que sí, muller, pero que queres? Empezo ruxe, xa está. Ademais, que ian pensar? Que foi Sabela? Acaso ti pensarías que Sabela sería capaz de perpetrar semellante crime? Non, claro. Pois iso, tomo con calma. Con calma non o podo levar, e ademais é que ainda teño noxo. Eu tamén. É o que dixo, é que ainda por cima que nos... Vou ir preparando a comida. Que vais facer? Unhas fanecas con pataca fervida e un pouco de ensalada. Por min vale, Peixe para o resto dos meus días. E para rematar, aí vai unha de Rexoubeu, de Ruxe. Portosás é pequeno, todo se sabe. E como ben di Loli, quen é capaz de fuxir dun bo díxome? Dise pola rúa, coméntase polas esquinas que en Portosás se cometiu un crime terrible. Dis que uns desalmados meteron no forno ben adobado a un pobre Micho para dar logo boa conta del. Miña nai, en que mundo vivimos? Ou mellor dito, en que curruncho do mundo vivimos? Imos ver, queridos ointes, botemos unha ollada cara fora e problemas como este pareceránnos ridículos. Poderíamos facer unha longa lista. Os franceses comen cabalo, os coreanos can, os xaponeses serpe, en México papan saltóns, en Colombia formigas fritidas, en Namibia miolo de mono, por non falar de nós mesmos e dos caracois ou dos vermes do queixo. E non me fajades recordar o que comen nos Estados Unidos e en todo o mundo co conto da comida rápida. Ai, fa. Ese sí que é un crime e o demais simples tradicións. Con esta mensaxe de liberdade gastronómica, despídese por hoxe o furacán de Portosás. Bos días, Sabela. Hola, Lisardo, que tal? Xa sei o do gato. Supoño que a estas alturas xa o sabe todo Portozás, non? Creo que sí. Sabes onde están Carlos e Rosa? Na caravana, como sempre. Na caravana? Entón o das pulgas era mentira. Ai, Xesús, tiñano todo calculado. O que? Todo. Quedar a dormir na miña casa, matar o gato e poñermo para comer. Ui, creo que non. Que non? Entón que outra explicación hai? Mira, debería denuncialos, a ver se os viu un psiquiatra. Non, se eso non estaría ben. Son inocentes, Sabela. Teño que dicirche algo sobre ti. Sobre min? Que me probe na conciencia dende hai tempo. Sí. O que din Carlos e Rosa de que é sonámbula... Sí, que? É certo. Pero ti tamén me tomas por parva. Non, eu teñoche moito respecto. Entón a que ven isto? Mira, dende hai tempo teño observado que andas pola noite dormida. Merda, debín dicircho antes. Pero ti pensas que se eu fixera cousas raras non me ia dar conta? Non,
Lembraste do limpador nocturno? Claro, como non me vou lembrar? Pois non había tal limpador. Eras ti. Lisardo, sácateme de diante, fai o favor. Si, eu só quero axudarche. Sácateme de diante. Pero non te das conta que cando estás así non és responsable dos teus actos? Se non te me sacas de diante agora mesmo, sí que non vou ser responsable dos meus actos. Sabela, mataches o gato. Outra vez! Fora! Vale, pero que saibas que o fago polo teu ben. A ver, Petróleo, rasóame. Estou rasoando, miña prenda, comer gato libre, pero que pa... Comer gato libre como se comes caixas de mistos, Porque que non era teu. Pero non estou dicindo eso. Pero se lle tes cariño, é da casa. E dalle co cariño. Faixe. Xa o sei. Claro que sí, sobre todo se mataron os teus amigos. Pero que estou... Nese caso, como broma, un pouco E dalle, cabrón, maché. Que broma. Ei, que... Ben, vive, che, que? Que tal a viaxe? Ben, gracias. O enterro foi bonito, eso. Muller tanto como bonito. Claro. A familia que tal quedou a familia? Ben, vai. Familia ben, quitando a difunta, claro. E o tempo en Barcelona, que tempo había? Anticiclónico. Boa. María, temos que... Ah, vai sí. Que... Nada, que... Vimos a fora, Mira, teño o almacén feito un desastre, papi, sí. Perdón, Pitusa. Axúdache. Petróleo. Dime. Que pasa aquí? Que vai, que tens que falar con Sabela, Pitusa? Pasou ya? Non lle pasou nada malo. Vaya, a ela propiamente non lle pasou nada grave, non. Petróleo, fala claro. Eu falaba, Pitusa, pero eu non me quero meter en asuntos que non son da miña incumbencia, non. E desde cando? Estou-me volvendo prudente, lindiña. Petróleo, pasou ya algo mal a Non de verdade, non lle pasou nada malo a Sabela, pero... Eu, de verdade, Pitusa, eu prefiro que fales ti con ela, eu que sei. Ti non te podes aclarar logo, non? Eu teño moito que facer, teño que lavar botellas. Fala con ela. Veña, vémonos. Que tal, Sabela? Ai, Pitusa, que ben que volviches. Contame, que che pasou? E ti que faz limpando? A min nada. Que tal a túa tía? Ben, pa descanse, todo ben? Non disimules. Que pasou? Nada, eu estou barbaramente, xa ves. Sabela, non me mintas. Pasei polo Petróleo e ali todo o mundo sabe o que che pasou. Xa cho contaron. Sinto moito. Pero o que? Todo. Ai, xa me tendes farta. Dime exactamente que foi o que che pasou. A min nada, Pitusa. E logo que andamos lle pasou algo. A Chipirón. A Tristán. Ai, miña nai. Eu presentía, Pillou nun coche. Non exactamente, non. Dime, por favor, que foi o que pasou? Pitusa, Chipirón está morto. O meu Tristán. E como foi? Foron Carlos e Rosa. Escapouselles. E pillou nun coche, claro. E dalle co coche. Non, mataron eles. Pero como? Pois non o sei, esganaría, non o sei. Estásme vacilando o que pasa? Ai, non, Pitusa, eu non sei por que o fixeron, nin como se lles pasou pola cabeza, nin son dunha secta satánica e utilizárono para un rito, non o sei. O caso é que o mataron. Sería unha broma, fíxelles a man. Que non, que foi a conciencia. E ti como estás tan segura? Créeme, Pitusiña. E onde está o meu Tristán, que en paz descanse? Agora está enterrado. Non penses máis, Queres que che faga unha infusión? Non queres tomar algo? Necesito tomar o aire. Vou contigo. Non te molestes, eu prefiro ir só. Hola, Lisardo. Hola, Pitusa, que tal? Sinto moito de Tristán. Xo sabes. Gracias. A verdade é que para min é un golpe moi duro.
Enténdote. Era un animaliño tan bon e facíache tanta compañía. Tan querendeiriño. Deixao estar. As traxedias hai que esquecelas canto antes. Parece que todo o mundo sabe o que pasou. Se cadra tamén ti sabes onde está enterrado Tristán. E que máis che dá? Queríalle poñer unhas flores. Non merece a pena. E como que non? Co que eu lle quería. Dime, onde o enterrou Sabela? Non foi Sabela, foi Petróleo. Logo, terei que lle dar as gracias. Ainda que non quedaba moito por enterrar. Que queres dicir con eso? Que? Dixeches que non quedaba moito por enterrar. Eu dixen eso. Non, dixen que non é moito... Que un gato é un animal moi pequeno para enterrar, eso. Non. A min todo isto está me cheirando a chamusco, Vos estadesme ocultando algo. Que foi exactamente o que pasou con Tristán? Pitusa, deixa-o estar, que non che vai sentar nada ben. Ai, Lisardo, por favor. Mira, non me fagas pasar este mal trago, que eu non che podo decir nada. Merda, si tivera dito antes o... Marcho, que teño que marchar. Teño que ir falar con Melgacho. Hola, Melgacho. Ti sabes o que lle pasou ao meu Tristán? Saberei todo. É para non querer, verdade? Matar así a un pobre gatiño? Muller, a fame é seja. É que ten que ver a fame con isto. Non, nada. Era un falar. Ninguén me quere contar onde está enterrado. É seguro que ti tamén o sabes. Para que queres saber? O gato morriu e morto vai seguir. E está visto que polas boas non se consegue nada nesta vila. Mira, quero que me digas dunha vez onde está enterrado Tristán e non te penso repetir, Que xenio de muller! Un gato é un gato e non unha persoa. Pero era o meu gato, entendes? E regalaron o meu Baristo antes de morrer. Teño dereito a saber que foi o que lle pasou. Esta inmuda como as túas tías. Pois... Verás... Cando ti te fuches, entón... Hola. Como estás? Fatal. O meu Tristán asado no forno con patacas. Por que non me dixeches? É que xa bastante doída estabas como para... E pensabas que non ia saber, non? En Porto Sás todo se sabe, mais axiña que tarde. E tú era unha cousa tan horrible que non sabía como contarche. Xa sabes todo, logo. Pois claro, se é por ti non sei nada. Que non quería disgustarte máis. Pero por que o farían? Eu que sei, se cadra un ritual extraño, non o sei. Carlos e Rosa non son así, eles son xente boa e amable con todo o mundo. Teñen que estar moi trastornados. Pero, que sería o que os puxo así? E o peor de todo é que non nos recoñecen. Porque eu malo sei que non son malos. Se cadra tanto tempo alá nos cantís con ese vento que tolea un... que sei. Que desgusto tan grande. Eu non sei se me apena máis a morte de Tristán ou a loucura deles. Eu espero que alguén os convenza para poñerse a tratamento. Porque entrou unha teima de decir que fora eu que matei a Chipirón. Pero se ti non és capaz de matar a unha mosca, eles en estado normal tampouco. Pois estaban empeñados, que si son sonámbula, que si me levanto polas noites e que cando se despertaron estaba o pobre do animal asado no forno. Ai, Isabela. Que? Atopaste mal? Ai, Pitusiña. É todo culpa miña, Isabela. Muller, como vai ser culpa túa? Ti confiaches neles, como podías saber que iba a pasar algo así? Non é iso, Isabela. Eu fixeno... Xúroche que eu non quixen facer mal. Eu non sabía que a cousa puidera chegar a ser así. Ai, non te me trastornes ti tamén. Deítate un pouquiño, anda. Perdóame, Isabela. Vas levar un desgusto grande. Eu? Carlos e Rosa teñen razón. É certo que é sonámbula. Que? É sonámbula. Ás veces levántaste polas noites e faz cousas e dis cousas raras. Estás falando en serio, verdad?
se fai para rastrear e que vai cargando o caso do raño. Daquela fun eu quen matou a Chipirón. Se cadra pensaches que era un coello ou unha lebre. Nada, non, lindiña. Foi así como a outros soubo que Rosa e Carlos non tiña nada que ver, non chove. Pobres inocentes. Eu xa suspeitaba, Eu xa suspeitaba que eles non foran porque, eu que sei, xa, pero claro, eu non quería liala e non quería contar nada, o meu traballo me custou tamén. Eso é verdade, Ramón, por unha vez é verdade. Porque tivo que morder a lingua por non falar. E sabela que fixo? Pedirlles desculpas. Aquilo foi unha romaría, non sabes? Todo o mundo pedinlle perdón a todo o mundo, chorando, desculpándose como na ONU. Unha merda. Mira, e Rosa e Carlos fixeronse vegetarianos. Alá. E Carlos non pode ver a carne diante. E logo, como non lle gusta moito o peixe, pois... Vivirán do que cultivan na horta. Sí. Vivirán. A verdade é que a mí xa se me están quitando as ganas de volver a probar o raso. Ai, Ramón. Mira, o importante é que todo se aclarou e saiu ben. É dicir, que a culpa é de Rosa por quedar dormida. Que matou o gato foi Isabela. Que matou o gato tamén foi Pitusa, Lindiña. Que matou o gato tamén foi Pitusa. E dígoche por qué. Por non dicirlle a Sabela que era sonambulista. E lo. É Sabela que estará a tratamento. Pero ti, Ramona, non hai tratamento para Sabela. Para Sabela non hai tratamento posible. Se ti o dis. Ala, eu creo que xa está. Agora xa podes dormir tranquila. Ai, Pitusa, ainda non o acabo de creer. Non te preocupes, anda. Imos para a cama. Escoitaches eso? O qué? Nada, que me parece que me estou volvendo tola. Imos. Que foi eso? Ai, Isabela. Ai, Tristán. Meu amiguinho. Ai, Isabela. Tristán, que alegría. Non o mataches, Ai, que peso se me quita de encima. Tristán, eu xa sabía que non me podías abandonar, Tristanciña. Pero, Pitusa, entón, que raio comemos? Coello. Xa, pero de onde o quitei? Ai, iso é o de menos, o caso é que volviu Tristán. Ai, sí. Quen será a estas horas? Tranquila, xa vou eu. Hola. Hola, Pitusa, perdón que che moleste. É que estivemos uns días fora e non atopamos o gato por ningún lado. Non o veríades por aí? Pasa, pasa.